vendernos no sentido de deixar de traer as bandas que nos gustan. O sea, che digo que nin de broma, eso é innegociable. Vamos, Grande Amor, que tamén levantou moita xente. Pero vos gusta, pensábamos que tal. Por suposto, parece. E máis, a xente non o sabe, pero a banda... Porque evidentemente falamos de macrofestivais porque a administración está Pero ahora, dando así. Cristina Ronsemigue, ¿tiene algo que ver que estuviese Nacho Vegas también tocando un año? O... No. E máis, Digo, porque Cristina... igual sí que había influido. Hola, Celes, ¿qué tal? Ultimando detalles del festival, no entiendo. Sí, pois xa estamos digamos, nos preparativos de última hora, aínda que sempre quedan moitas cousas para a última semana, entonces, bueno, un pouco estresante, pero á vez moi animadas. Suele ser muy nervioso, con muchos nervios y estrés estos días, o ya con 9 ediciones a las espaldas ya está todo más o menos controlado. A ver, se che digo que non estaría mentindo totalmente. Digamos que cada festival, pois digamos que foi diferente, o parto, a forma de xurdir foi diferente. Este realmente creo que ata de agora, seguramente, creo que non me equivoco, te digo que foi o máis complicado, con moito, ademais por moitas circunstancias persoais, bueno, tamén en canto a o que, digamos, o que é as bandas que veñen e tal, pero esperemos que isto sea unha sinal de que vaya a salir todo ben, esperemos que sexa así. Sí, estoy convencido que sí suelen a veces, ya sean festivales, conciertos o en la vida misma surgen imprevistos, pero seguramente que los afrontaréis lo mejor posible y saldrá todo perfecto. Y para quienes no te conozcan, ¿cómo te presentarías y cómo surgió la idea de poner en marcha el Facela Fest? Pois non sei moi ben, digamos, bueno, aquí en Lugo, digamos que empecé con isto da música xa, pois, hai uns... Estou facendo conta ahora mismo, pero hai máis de 20 anos. Empecé a poñer música nun local que se chamaba Os Senetien, chamábase así porque é unha das miñas bandas preferidas. A partir de aí, pois digamos que, aínda que non me dedico ao que é a prensa musical, ni moito menos, son abogado de profesión, así non ten nada que ver, pero sempre quedou aí digamos, o feito de non estudiar periodismo. Eu iba encamiñado para ser periodista. Por circunstancias da vida, pois acabei nunha cousa diferente. Entón, sempre me gustou moito escribir sobre música, cine, realmente escribir sobre todo. E a partir de aí, despois de... Bueno, isto creo que xa che contei outro día, pero a partir dunha pequena censura que me fixeron cunha crónica creo que era, bueno, o que se celebraba en Vilagarcía, que ven sendo ahora o Atlantic Fest. Festival do Norte, non? Sí. O Festival do Norte, exacto, ahora non me saía, cunha crónica do concerto de Vetusta Morla, que tampouco era especialmente mala, digamos que sempre me gustou un pouco aí o humor negro, un pouco de sarcasmo. E como me cortaron un pouco, pois ese mismo día naceu a idea do facela como blog, destos hai 15 anos. E a partir de aí, pois xa que me tiven que quedar en Lugo é unha cidade bastante gris, ou era, porque creo que vai cambiando algo, vai saindo algo de luz. Xa que me tiña que quedar en Lugo por temas laborais, pois o que decidín foi pois intentar que a cidade tivese un pouco máis de actividade cultural. E de aí, pois xa hai 7 ou 8 anos, ou para as datas son malísimo, que empecé coa historia do festival, primeiro eu só, despois xa entrou máis xente, Alberto, Suso, Iván, Paulo, e sobre todo, pois, Diego, estes últimos, e agora, digamos que estamos aí ao pé do cañón, sobre todo Suso e eu, aí como caras máis visibles, pero bueno, un traballo de todo ano, de moita xente que nos apoia moitísimo, sen cal sería imposible. Pero bueno, a idea era un pouco eso, mellorar o que é a actividade cultural na cidade de Lugo. Justo te iba a preguntar tamén se ya estabas Suso desde un primer momento, pero ya me dijiste que no, que habías empezado tú solo. Non, é máis, eu a Suso prácticamente nin o coñecía. Realmente, a idea, entre comillas, pois empezou cando nos víamos en moitos festivais. Acordome unha vez nun Primavera Sound de Porto, pois non sei, igual había 100 persoas de Lugo por ali. Unha delas era Suso, que estaba cun amigo meu, Iván, entón, sí, coñecíamonos de vernos,
pero parecíame curioso que hubiera tanta xente de Lugo por aí adiante e que non nos reuníramos nunca en Lugo para unha actividade cultural ou que fora moi residual. Por eso, aí en parte naceu a idea do facela. Parte dese grupo de personas sois tamén los que logo os reuníais en el Paredes de Cobre, que me habías comentado, creo que una vez que decíamos sí, que pillabais una casa o algo así, llevabais 20 años. O no sé. Sí, bueno, exactamente metidos dentro da historia do facela, Paulo, por exemplo, que é portugués, que estivo con nós, espero que siga, estea dunha maneira ou doutra, coñecindo tamén no Paredes de Coura, que el, digamos, nunha casa, el estaba coa súa familia, el cos nosos amigos, e foi curioso porque le dedicabas a montar stands no Paredes de Coura, le encárgase sobre todo a parte técnica, ten moita experiencia en festivais portugueses, e empezamos a falar, claro, en ese momento eu non organizaba este tipo de cousas, pero sí, coñecímonos de pura casualidade, a verdade. ¿Y hubo alguna referencia o festival que os inspirara especialmente a dar el paso de iniciar con el Facela Fest? Bueno, imagino que moitos. Podería falar a nivel musical, ao principio sempre mencionaba Primavera Sound, seguramente. A nivel bandas novas, ese momento de efervescencia, imagino que o Paredes de Coura que mencionabas. Por qué? Pues, sobre todo polo feito de que creo que os 10 primeiros anos do Paredes de Coura era un festival relativamente pequeno de bandas portuguesas, e a partir de aí pegou o salto internacional, sobre todo buscando sempre traer bandas que estivesen a punto de despuntar. De moitos primeiros concertos, a verdade que están moi ben. En canto ao espírito, sempre direi que o que me encanta, hai moitos, podría falar dos Morga, de moitos, pero encántame sobre todo o espírito do Felipop, a cercanía, aínda que, bueno, son estilos que moitas veces conversen, o noso e o que pode ser un festival como o Felipop, pero encántame esa comunión que hai aí na xente, incluso que ese, digamos, como pandillas, esa historia de que todo sona moi ben. Sempre foi un festival que me serviu moito como referencia de intentar que houvese esa comunidade, esa, digamos, conexión co público. ¿Y actualmente crees que existe ya una comunidad de faceles, digamos, que todos los años se reúnen ahí pequeños grupos? Sí, a ver, imagino que sí. Cal é o problema? Que nós, moitas veces, é triste dicilo, pero ao final os que menos disfrutamos do festival e os que estamos en outras cousas normalmente somos os que estamos detrás organizando. Por qué? Porque é imposible estar moi metido cando tens que estar pendiente de múltiples factores que poden pasar. Entón, a veces a xente non é consciente, pensa que te estás divertindo con eles, Sí, sí. pero realmente digamos que o máis divertido que facemos, sempre o falo con Suso, é a selección de bandas. Eso realmente é o que nos encanta. Moitas veces danos pena cando os acabamos, porque é como facer esa preselección de 200, 300 bandas, estar aí, plan A, plan B, aí dándole a cabeza todos os días. Realmente eso é o que disfrutamos. Pero en canto a xente, o que sí que notamos é que a xente que ven sempre volve. E sempre ven con algún máis. Imaginamos que eso é unha boa sinal. Sí, sí, creo que, creo que es así. ¿Y en esos inicios llegaste a tener dudas sobre si seguir adelante en algún momento o siempre fue todo rodado? Digamos que sempre a miña idea inicial sempre foi se non crecemos, pois deixámolo. Esa sempre foi a idea. Que pasa? Que cando é un festival como o noso que empezou de unha forma totalmente autoxestionada, é dicir, xogarte os teus cartos, os poucos aforros que podas ter, xogarte, que pode sair ben, mal, os primeiros anos, pois será unha auténtica locura. Ademais, se me puxera, se empeza a recordar outra vez, diría, pero que faz? Non, ahora coa experiencia que teño, pero que faz facendo isto así, sen un apoio institucional, sen un apoio de patrocinadores, é unha auténtica locura. É dicir, que se me estades vendo na casa non fagades nunca o que fixemos nós. É dicir, que o que podamos decir dos inicios, por favor, non nos imitedes, porque é unha auténtica toleada. Non se pode facer así, non se pode iniciar un festival así. Pero a verdade é que a cousa foi sempre crecendo pouco, de forma moderada. O ano pasado sí que pegamos un estilón bastante máis grande, creo que a todos os niveis, produción musical, como festival incluso.
Este ano intentaremos manter ou subir algo, xa anunciamos que o ano que ven, que vai ser o Facela 10, pois vamos a intentar xa... O que che dicía antes do Paredes de Coura, que a partir do 10º ano, bueno, pois Que pegaron aí. creo que nós vamos a intentar o ano que ven pois pegar xa o auténtico pelotazo. E despois, pois non o sei, non teño nin idea. Seguramente que crecerá e irá exponencialmente. Aunque, bueno, imagino que tampouco queréis que crezca hasta un punto ilimitado e que se convierta en un macrofestival, sino mantener esa esencia tamén de... A ver, mentiría, sería moi cínico se che Sí, dixera, non queremos crecer máis. Absurdo, todo o mundo quere crecer en todos os ámbitos, e nós tamén. Por que? Bueno, pois imagino que poderás traer pois bandas igual máis recoñecidas. En que temos moi claro, tanto Suso como eu, pois que non queremos vendernos, entre comillas, tampouco quero que se me entenda mal, pero queremos que sempre sexa un festival musical. A min cando me falan isto de festival de experiencias, de que parece que todo importa menos a música, que a xente vai ali un pouco como a facer unha gincana, pois non é o que queremos. Entón, vendernos no sentido de deixar de traer as bandas que nos gustan, xa che digo que nin de broma, eso é innegociable. Danos igual, mentre se está a facela, pois virán bandas que nos gusten e faremos un pouco o que queramos nese sentido. Non nos vamos deixar impoñer en ningún sentido. Poder traer bandas pois igual máis recoñecidas? Por suposto, sempre a nosa intención é crecer dunha forma sostible e nin moito menos, sobre todo que ese sea un festival cómodo. Entón, costaríanos moito xa buscar outras ubicacións, outro tipo, creo que nos daría tanta pereza que seguramente xa aí o deixaríamos. es que yo lo veía por ahí, me refería que igual no queríais crecer, digamos, de una forma excesiva, porque suele pasar eso, que algunos festivales cuando crecen demasiado, luego la gente siempre dice, bueno, esto era incómodo, no es como antes. Digo, no crecer en el buen sentido sí, pero no crecer a convertirse en un macrofestival y que resulte muy incómodo luego. No, eu creo que, a ver, como todo, creo que hai festivais, por exemplo, o Fi de Vilalba, aínda que aí tampouco non vou, pois creo que é un exemplo dentro de comodidade, dentro de, digamos, ese formato medio. Bueno, nesa liga sí que intentaríamos, digamos, xogar, pero tampouco nos gustaría a estas alturas convertirnos, eu que sei, Arenal Sound ni nada Sí, sí, deso. sí. Non, Atlantic non. Fest igual tamén, deses A ver, tamén. Athletic Fest, bueno, este ano encanta o cartel. Despois de, creo que varios así idas e voltas, este ano, bueno, encantaríanos poder facer un cartel similar. A verdade é que me parece espectacular. Y ya que estamos hablando de otros festivales, respecto a los macrofestivales que comentaba, ¿cuál es tu opinión al respecto? Bueno, creo que escribín aí non moito, e que ademais puxen un continuará, unha primeira edición. Entón, imagino que a xente está expectante tamén, porque sei que golpeou, e bueno, é triste porque moitas bandas despois escribíanme en privado, evidentemente, porque tampouco te podes expoñer, entendo perfectamente. Ao final, eh, aí estamos xogando noutra liga, é dicir, cando xa falamos de que fondos de inversión se fan con festivais, o único objetivo é económico, eu que polo meu traballo persoal sei un pouco como funcionan eses fondos, e máis, pois moitas veces incluso tes que xogar con eles en moitas cousas, temas de consumidores, temas de cárteles, é dicir que sei ben como xogan. Que pasa? Que aí xa xogamos outra cousa que para min non é un festival musical, porque xa vamos ao mesmo. O único que se busca é un grupo que deste estilo, outro deste estilo, outro deste estilo, outro deste estilo, que pode traer máis xente. E ao final é un conglomerado que non contenta musicalmente de todo a ninguén, e o único que acaba sendo, pois, o que digo eu, unha especie de botellón moderno onde a xente bebe moito máis caro que se bebera aí no medio dun parque, como facíamos aí uns anos, ao revés, sería un botellón ultra caro, para entendernos, porque ao final estás pagando moito máis por algo que igual ten menos interés. Que deben existir? Que pode ser unha práctica? Bueno, eu creo que como todo. A moda, pois se antes, eu cando estive en Santiago, a moda era ir ao cine, cosa que me parecía maravilloso, facíamos unhas colas tremendas. Despois había outro tipo de entretementos,
Pois creo que a día de hoxe, onde as administracións, os fondos, están vendo que pode haber aí, digamos, a galiña dos ovos de oro, pois creo que nos festivais. Problema? Pois que son tantos macrofestivais que é imposible que todos poden durar. Entonces, entendo que a burbulla estoupará un día. Pero bueno, eso levase dicindo anos e sigue Justo implantados. de eso lo hablamos el otro día lo hablé otro día con José Carballo. Él me decía que opinaba que no, que cada vez había más y que seguían teniendo éxito, entonces que... Bueno, xa, pero siguen tendo éxito. Sí, eu podo compartir moitas desas visións, ademais, pareceríame cínico que non estivera de acordo en certas cousas que se din. Pero xa che digo que se non houbera apoio institucional o macro apoio Sí, eso es institucional, segurísimo. porque evidentemente falamos de macrofestivais porque a administración está dando unhas subvencións, digamos que moi grandes. Eu non vou ser o que diga, alguna xente pode querer que as administracións pues den máis cartos para patrocinios deportivos. Imagínate, un club. Aquí en Lugo, por exemplo, o Breogán. Pois sería inimaginable que unha administración non aportara. Por qué? Porque a sociedade reaccionaría dunha parte contraria. Gusteche ou non o baloncesto, exactamente igual que o fútbol, noutras cidades. Eso está pasando ahora un pouco cos festivais. Entón é un pouco, vale, ese macrofestival perduraría sen o apoio institucional? Algún sí, por eso, cando falamos de algún festival como Primavera Sound ou Paredes de Coura, evidentemente teñen fortes patrocinios, pero seguramente o apoio da administración non se é indispensable, é un apoio máis. Isto pode ir contra mí mesmo, porque dirán as administracións, pois tampouco llevamos dar moitos cartos que non os queren. Bueno, eu creo que tampouco está ben que se apoie, e sobre todo está ben que se apoie todo tipo de iniciativas. Eu non creo que sea tirar os cartos a apoiar a cultura. Creo que a cultura é un dereito, máis ben na Constitución como un dereito, ademais que hai que apoiar dun valor. E creo que tanto a educación como a cultura fan moito pola sociedade. Entón, esa parte sí a entendo. O que non entendo é unha subvención xa cando falamos de millonarias. Aí creo que habería que exixir outros resultados ou incluso un aspecto máis cultural que simplemente económico. Aquí en Galicia no vamos a entrar demasiado porque daría para un podcast solo de eso, pero tenemos el ejemplo del Son do Camiño. Creo que eran 3 millones de euros de subvención. Claro, a ver, eu podo entender que Son do Camiño, xa lle estás poñendo o nome do camiño. Claro, o Camiño de Santiago move a millóns de persoas en todo o mundo. Fai que Galicia, Santiago se son recoñecidos internacionalmente. Pois entendo que é necesario, seguramente, un festival dese tipo. E incluso entendo que é necesario unhas subvencións. Igual xa, claro, xa empezamos a analizar a parte musical, pues, evidentemente, eu igual non escollería o 95% das bandas que van aí, pero xa son opinións... Es lo que comentabas antes, de un estilo de aquí, outro de allá, para abarcar distintos públicos, básicamente. Sí, eu creo que eso, primeiro, non creo que sea así. Ainda que ahora escoito todos os gurús dos macrofestivais, que moitos deles, evidentemente, os organizan pues, porque reciben esas subvencións, pero ti que antes que me mencionabas festivais como Primavera, como o Paredes de Coura, non fai falta ir a 40 estilos para encher, para ter un tipo de público, unha programación. E encima, cando falamos de un precio que, claro, cando xa falamos, isto xa empeza a ser como ir ao Primark a comprar, bueno, non quería mencionar ninguna banda, ninguna marca de ningún tipo, pero refírome, eu creo que a cultura hai que pagala, como todo nesta vida. Tampouco pode ser, digamos, un inconveniente o precio para que outra xente non poidera ir. Pois eu, por exemplo, cando non me podía permitir ir a moitos festivais, acórdome de ir a eses que, por exemplo, que organizaba Josiño, acórdome, pois en parte, que ademais tiñan moita actividade musical nestes anos, pero acórdome que sempre iba escribindo para medios, era a miña forma de escribir, de estar aí, de poder ir a igual a festivais que non me podía permitir. Entón, entendo que tampouco se pode limitar. Por eso nos, por exemplo, temos un bono xoven de metade de precio para menores de 25 anos. Por qué? Porque consideramos que tamén é un deber pola nosa parte abrir o festival, incluso a veces de bandas que igual xa son bandas que poden pensar que son para maiores ou para vellos, como este ano Undertones,
pero abrir a posibilidade de que a xente nova escoite ese tipo de música. Estamos vendo que en Lugo empeza a haber moitas bandas de rapaces e rapazas de menos de 25 anos, con moitas ganas, cun estilo máis alternativo underground. E, home, non é por darnos importancia, pero creo que en parte sí temos algo que ver polo feito de programar durante todo o ano este tipo de concertos e o festival. Ahora que hablas de los conciertos que programas durante todo el año, centrándonos también ya en el Facela, digamos, la idea de organizar conciertos a lo largo de todo el año surgió por lo que decías antes, de que al principio considerabas que Lugo era una ciudad un poco gris y igual había poca oferta de ese tipo de propuestas musicales, ¿o por qué fue? A ver, eu os primeiros concertos que organicei na miña vida foi hai máis de 20 anos, no propio San Etienne. Digamos, un dos primeiros concertos estaba Violeta de Bala, para que te fagas unha idea, menor de idade. Fabio era o cantante dese grupo, Fabio foi o que montou o blog Facela comigo no seu día, Fabio C. Por iso temos ese Facé, aparte de ser unha canción de Phillies, e soar en galego, pois eses tres motivos foron os que propiciaron o nome Facela, digo, porque moita xente me pregunta de onde ven ese nome. Bueno, pois tres cousas. Fabio Celes, La sería como a nosa Laura de alta fidelidade, que buscando aí, e sobre todo pola canción dos Phillies e porque soaba en galego. E tamén, para que te fagas unha idea, tamén un dos primeiros concertos de hai máis de 20 anos, pois era un Pablo en Destrucción universitario, coa súa banda aquí de Lugo. Para te fagas unha idea de que eu xa programei aí moito. Despois, hai uns 13, 14 anos, durante un ano, programei nunha sala en Lugo que se chamaba Velvet, Underground. E aí, pois a verdade, creo que viñeron, pois como medio ano, máis de medio ano, pois igual toda a música underground galega, desde Disco Las Palmeras, Tornibot, antes falaba de Palo Destrucción, Irriga, bueno, é que non me quero olvidar, pero máis de programei casi 70 ou 80 bandas, todas as de Triángulo Amor Bizarro, bueno, é que non... Todos viñeron un mogollón de bandas que viñeron a tocar durante ese ano. Esa me quedou aí, digamos, o gusanillo de seguir programando. Entón, sí que, sobre todo con Suso, pois nestes últimos anos, fixemos esa idea e como mínimo organizar un concerto ao mes. É a nosa idea. Hai meses que igual metemos máis, outros que igual non nos dá. O mes seguinte o Facela sempre complicaba, ainda que este ano estábamos a anunciar unha xira con Pumuki da Cidade Galega. Pero bueno, digamos que creo que non poderíamos vivir sen concertos. Y organizar un festival conlleva muchos frentes. ¿Cuáles son los más duros de gestionar? ¿Tema económico, logístico, humano? A ver, o tema económico é complicado, sobre todo porque, como todo, pois, en que temos apoios, pois bueno, todo chega aí un pouco de pouco en pouco, entón, pois, tes que ir tapando buratos por un lado, xa organizando o seguinte por outro, é dicir, a día de hoxe xa estamos, entre comillas, vendo quen vai estar no Facela 10. Evidentemente non podemos decir agora, pero xa temos na cabeza o que queremos. Entón, claro, tes que ir aí como facendo un rompecabezas para ir tapando todas as partes. O máis complicado, pois seguramente esa toda a parte técnica, a parte de producción técnica moi complicado. Ao final, estamos falando de moitos frentes abertos. Cando te pos a redactar unha memoria, necesidades de todo tipo do festival, cando ves que xa levas 500 liñas e sigues escribindo e dices, buf, pero isto non o vou dar feito. A ver, xa son moitos anos, evidentemente vas aprendendo moito, pero, por desgracia, sempre vai pasar algo novo, sempre vas a aprender algo diferente, e incluso o que pode parecer o máis sencillo, o que nin de broma vai dar problemas, ao final moitas veces o que o ano pasado igual incluso veste de repente, non temos bolis para escribir aquí, non? Ese tipo de cousas que poden parecer absurdas, pois a veces ao final sempre pode haber algo inconveniente. Y en lo relativo a la parte musical, ¿cómo conseguís equilibrar propuestas arriesgadas o menos comerciales con la necesidad de vender entradas?
Bueno, eu creo que mentiría se dixera non queremos vender entradas, porque vaya tipo máis presuntuoso e encima pois sería mentira. Sí queremos vender entradas, pero non queremos vender entradas, digamos, a calquer prezo. Bueno, en primeiro lugar, é fácil. Como non podemos traer bandas de centos de miles de euros, pois tampouco temos, xa non podemos discutir moralmente se vamos ter algo que non. Pero digamos que o que sempre temos claro, Suso e eu, é pensar no que sería no interés do festival. É sempre pensar algo que nos guste. Entón, da igual que sexa máis coñecido que menos coñecido, sempre teremos bandas que nos gusten. Nunca creo que ata de agora trouxéramos ao festival algo que dixéramos, bueno, isto non nos gusta, pero vai nos traer xente. Nunca. É dicir, que o primeiro criterio para tocar no Facela Fest, isto que sepan as bandas que queiran vir, é que nos gusta a súa proposta. Se nos gusta, aí vamos. Por exemplo, ahora que nos mencionan moitas veces, cousa que nos parece maravilloso, Carolina Durante como seu primeiro festival, Suso pasoume, acordo, o vídeo, o primeiro vídeo que tiña, La Noche de los Muertos Vivientes, nese momento en YouTube tiña, non quero mentir, pero creo que eran 5.000 visitas. Eso tiña Sí, esa canción. yo de ese concierto además me acuerdo bastante porque ese día estaba. No los conocía realmente cuando vi a los Carolina Durante en el Facela Fest. Creo que llevaban 4 o 5 meses, no sé cuánto llevaba. Y acabó el concierto y me quedé flipado. Y dije, estos van a petarlo. Y al cabo de unos meses estaban ya en todos los festivales a nivel nacional. Pero cando xa tocaron no Facela xa tiñan temas como de Cayetano, Pero xa bueno, estaban, era xa, el primer EP que tendría 6 temas publicados. sí, pero creo que ese mismo vídeo que viéramos de 5.000 visitas, pois igual xa tiña 300.000. É dicir, que o proceso, faltaban 7 ou 8 meses para o facela e xa lle escribimos a esa Sí, banda. sí, sí. Xa queríamos a Carolina Durante. E non tiñamos nin idea nin de quen era, nin quen os levaba. Pero un exemplo de que se vemos un grupo así, este ano pasounos un pouco outro grupo que nos escribiu. Normalmente non sempre vamos a buscar os grupos. Sí, hai xente que nos escribe, escoitamos. Pero este ano pasounos tamén, por exemplo, con Las Petunias. Eu tampouco as coñecía demasiado, nin Suso, bueno, sabíamos de referencia quen era, pero tampouco tiñamos moi controlado. E cando escoitamos foi, guau, pues isto está moi guai. É underground, é moi punky, pero a vez ten ese punto pop, creo que é outra banda que vai estar moi ben. Pasáranos con Cariño, que tamén fora o seu primeiro concerto en Galicia. Pasámonos con multitude de bandas, tampouco quero ahora, pero moitas bandas que igual non son coñecidas, imos as traer igual, aínda que sabemos que igual son outros os que se acaban aproveitando de que nós as traíamos. Pero tamén considero que a nosa labor dentro de, non máis aquí, predicar co exemplo, xa que nos vendemos ou nos vende con o Festival do Autor, creación do noso amigo Brian, a definición, pois creo que temos que ser sustos tamén con ese, digamos, aureola de culto e seguir traendo propostas de bandas que consideramos que despois poden triunfar. ¿Y cómo ves en este momento la escena musical gallega? ¿En qué momento crees que está? Bueno, eu separaría, porque sempre falamos de escena musical galega, creo que moitas veces falamos da música galega, por eso encántame que nos entrevistes aquí en Lugo, porque Lugo é complicado chegar, en tren, é complicado chegar por carretera, digamos que estamos aquí un pouco abandonados. Cando se fala de movimentos independentistas, eu me creo que Lugo xa en parte xa independiente por natureza, porque xa estamos aquí un pouco abandonados. Salvo con Coruña, con vos, e que estamos bastante ben comunicados. Pero En bus, que estuve viendo yo para la semana, en bus hay bastantes, por lo menos. sí, no, autovía, por lo menos temos unha autovía e tal, pero por exemplo conectar con Ourense, con Santiago a cousa está mellorando, e xa non digamos trenes, pois digamos que estamos un pouco perdidos. Entonces, separaría un pouco. Creo que en canto a propostas, mentiría se non dixera que creo que é o mellor momento da escena musical galega. Creo que ademais é a primeira vez, xa hai anos, non é que sexa agora, xa hai bastantes anos, pero creo que é a primeira vez que no resto de España escoitase moita música e sobre todo encántame moitos grupos que tocan en galego, porque antes pasaba que prácticamente ningún. Antes, bueno, en principio todos tocaban en inglés, os grupos que me gustaban ao principio, movimento alternativo, todos tocaban en inglés e quedaba como moi impostado. Despois en castelán
E agora sabes que hai moitas propostas tamén de música en galego, cousa que me parece ben, cada un que toque no idioma que lle dé a gana, pero pareceme maravilloso que se terminen esos presuizos no sentido de que senón non nos van a escoitar fora. Non, vese que non, que quen fai boa música dá igual o idioma que utilice, creo que é o necesario. Eso é algo que sempre Suso e eu falamos, o que consideramos sempre maravilloso é resultar crible. Fascíname moito máis unha banda que me aporta originalidade, gañas de facer cousas, ese punto incluso de toleada, de loucura, de ver que esa persoa realmente o está pasando ben, que cando estamos falando xa de bandas que parece que o único que queren é imitar, exercer un ejercicio de estilismo, mira a técnica, mira que ben toca. En esa línea, este año tenéis a Grande Amore, que va bastante Eh, acorde. Grande Amore, que tamén levantou moita xente. Pero vos gusta? Pensábamos que tal. Por suposto, parece. E máis, a xente non o sabe, pero a banda que tiña Nuno tocou no primeiro facela, o Ayatolá. E máis, mentiría se non che dixera que creo que tocaron moitos máis concertos antes de tocar no primeiro Facela Fest. Aí estaba. Bueno, aparte de que el igual non se acorda tanto de nós, pero acórdome que era un rapaz estupendo e ademais isto pasoume tamén con Pablo en Destruction ou pasoume con, por exemplo, con Diego de Carolina Durante. Cando ves a alguén nun escenario por primeira vez e ves a enerxía e o que transmite, aí é cando te das conta de que alguén vai triunfar. Pasoume tamén con que agora o proxecto de Ortiga, que tamén Esteban Emanuel, eu creo que se non foi o primeiro, foi o segundo concerto da súa vida, no Facela. Ves sempre o xeño distínguese no medio de moitas cousas que poden estar ben, pero o xeño sempre destaca. Nuno sabías que era un xeño. Creo que ele non era consciente. E creo que ahora no proxecto de Grande Amore sí que xa está dando renda suelta total, o que leva dentro, o que sinte, e creo que é unha banda que incluso atrevería a decirme que vai chegar moito máis lonxe do que eles creen. Josiño me decía que seguramente iría también aumentando a banda más grande del proyecto, que era, digamos, su desarrollo natural. Sí, bueno, xa que me falas, eu creo que Josiño sí que ten ollo para este tipo de bandas. Evidentemente, algunhas poden gustar máis, outras menos, pero creo que Grande Amore, a día de hoxe, xa que falábamos antes, por exemplo, unha banda como Carolina Durante, que sí, que foi crecendo pouco a pouco, e agora xa está nun momento de esplendor máximo, considero que Grande Amore pode chegar a xogar nesa división sen ningún tipo de problema. ¿Y qué artistas de la escena de Galicia crees, bueno, o estatal también me sirve, crees que aún no han dado el salto, pero que merecen más atención del público y que posiblemente lo lleguen Uf, a dar? uf, Uno o dos pois, ejemplos, así. a ver, de que traemos este ano temos varios. Por exemplo, temos aos VVV Tripping You, que me parece, Me bueno, flipan, esos los vi en Sarri, en el Smorgasfest y en el Calamijas. eu nos Borgas ese ano pero fun o seguinte día non vin as Sí, Tripping sí, You. sí. Pero pareceme, bueno, rapaces cunha enerxía, cunha potencia. O meu fillo, por exemplo, está totalmente fascinado, quere ir a velos, pero claro, tocan tan tarde que con 7 anos que ten, dudo moito que poda velos, pero bueno, a ver se eu podo levar as probas de sonido, polo menos para que os coñeza, porque é un auténtico fan, encantalle o Stripping You. Pareceme que é un grupo que pode chegar todavía moito máis lesos. Cocosca é que xa é o eterno grupo que está aí, sempre bordeando, poder chegar un pouco máis, e creo que é un dos directos máis fascinantes que pode haber na escena estatal. É un pouco o mesmo co Marcelo Criminal, creo que é un rapaz como... Compararía bastante con Depresión Sonora, que tamén estamos vendo que despois tamén o trouxemos, e creo, además é un tipo fascinante, xa que antes falábamos de Senios, e creo que tamén vai chegar moitísimo máis lonxe. Pero esos tres dos que traemos este ano. Despois, home, hai algún que igual non se menciona para non Sí, desvelar, para para que que non no roben encarezca o lo. precio demasiado, Sí, sí, sí. pero bueno, a mí fascinábame El último vecino, e quedou aí A un mí, a pouco, mí me gusta mucho también el último vecino. pareceme fascinante, creo que Gerard é outra persoa moi recoñecida. Tamén apostaba moito por Papaya,
tamén quedou aí un pouco, o proxecto aí un Yo pouco... justo que hablábamos antes de la Atlantic Fest la vi en un Atlantic Fest tocando en unha plazoleta en Lella de Arousa. Sí, tamén tiña unha proposta e unha originalidade. Y la había visto antes en el Facela Fest, claro, que todavía tocado, sí, sí, Claro. claro. Sí, Sí. non sei, é que eu para isto son terrible, para isto habría que falar con Suso. Non sei se foi o ano de Carolina Durante, pode ser perfectamente o ano de Papaya, non o sei. Sí, creo que sí. Líome sempre cos números. Tería que ter os cartéis aquí diante para acordarme. Pero así ahora, bote pronto, seguro que surdirían moitos máis nomes. É dicir, a nivel galego, por exemplo, Pladur, que me parece fascinante. Tamén non é porque os vayamos traer este ano, pero é que me parece unha banda que se xurdirán igual noutra escena, mezclan todo o bo do pop, power pop, ese punto punk, e ademais son dúas persoas maravillosas. Espero que tamén lles vaya moi ben porque pareceme unha banda fascinante. Y en lo relativo al festival, en tema promoción, ¿qué herramientas o canales os han funcionado mejor? ¿Temas redes sociales, medios, colaboraciones, influencers, el boca a boca sigue funcionando? A ver, eu creo que no noso caso, cando falamos de un festival como o noso, creo que o boca a boca é fundamental. Ao final do que se trata é de que se alguén foi, pasou no ben, pois repite, vale? Despois, a día de hoxe, considero que se non tes redes sociais estás morto no sentido musical, entón creo que son necesarias. Nós todavía conservamos ese espírito de cartelería, de usar o cartel, ademais o deseño creo que chama atención sempre os nosos deseños. Creo que son inconfundibles os nosos colores, os nosos Neso Vane, La Chapela, creo que é fascinante o traballo que está facendo con nós, porque eu, ademais non é fácil, porque eu nun principio o único que tiña moi claro en canto a cartelería, empezou Xavi os primeiros anos, agora xa leva moitos anos facendo os diseños Vane de La Chapela, pois era que quería amarelo, negro, non quería debuxos e quería algo moi industrial, rollo Manchester dos Bueno, al anos... menos tenías más o menos clara la línea, que a veces hay gente que no tiene para un logotipo, lo que sea, no sabe muy bien por dónde tirar y tú más o menos tenías unas líneas bastante Bueno, sí, definidas. pero tiña liña, pero Vane foi metendo os dibuxiños que lle deu a gana e quedaron maravillosos. Entón, evidentemente eu non teño nin idea de diseño gráfico e parece maravilloso que vai aportando o seu toque sempre. Y ahora sí, centrémonos en el Facela Fest 9, que estamos a una semana y, bueno, menos de una semana, porque en 7 días a esta hora igual estaremos acabando igual la sesión Bermú o casi por ahí más o menos, ¿no? Bueno, O no esta sé non si... sesión Bermú vai acabar ás 6, 6 e pico, así que Bueno, pues vai ser, máis incluso... que sesión Bermú, xa vai ser sesión mediodía vespertina, vai ser con 3 bandas, ademais. Lo primero, daros la enhorabuena por el cartel, porque la verdad, como ya fui diciendo, me gusta mucho las bandas que hay este año, bueno, habitualmente. Los Tripiñu que hablábamos, Cristina Rosenbinge, Margarita Podrida, Gran Amor, me encantan. Y luego también las propuestas que tenéis más locales, más de Galicia, que además conozco personalmente a Lustre Erótico y a Pladur, que estabas hablando de ellos también. Entonces va a estar genial, seguramente, todos los conciertos. Pero ¿crees que hay algún concierto que pueda ser la sorpresa para gran parte del público que no los conozca? Buf, aquí, claro, é que xa non vou mencionar todos os que dixemos, porque sería Sí, sí, repetirnos. sí. Por exemplo, os japoneses, Stomping Riff Raffs, vai ser espectacular. Estamos falando dun cuarteto, 3 mulleres, un home, facendo coros, tocando, creo que vai ser unha brutalidade. Hai uns anos trouxemos outros xaponeses, a Need Beats. É curioso porque estes viñeron coa condición de tocar na Facela Fest, porque, claro, faloulles deles o, o anterior banda, eran amigos de Need Beats, e no Touliña Pop, que tamén van tocar a semana que ven, pero digamos que querían tocar neses dous sitios ou non viña de xira. Ese grupo creo que vai petar. Considero que tamén vai pasar o mesmo con Lorazepam. É unha banda, van tocar de últimos do festival, a banda local, pero creo que vai chamar, espero que te quedes hasta a última hora porque Sí, sí, seguramente sí. aos que non os coñezan, a banda lucense, pero van chamar moita atención. O mesmo con Jade 4, que é outra banda de Lugo, de rapazas, que tamén vai chamar a atención. Eu te digo que creo que el de Lugo está despuntando. Espero que o descubrades en Galicia porque están surxindo pues, bandas moi interesantes. As ánimas, que che vou decir. Creo que todavía non podemos desvelar
quen está detrás do proxecto das ánimas, pero pareceme que si os coñeces, polo menos a dous deles segurísimo, que falaches con eles 1000 veces de música. Esas son coñecidos de outras bandas, sobre todo de outra moi coñecida que tocou moitas veces no Facela, xa estou dando pistas. Pero vai ser o seu primeiro concerto, a día de hoxe todavía nin existe, pero vai ir por un palo así rollo Beach House que creo que vai quedar maravilloso. Moloch, con Violeta de Bala, parece, xa as vimos en sala, e pareceme tamén outra banda que vai chamar bastante a atención. Así quedaríame un pouco como sorpresas ou, digamos, propostas igual non coñecidas, creo que todas son galegas, por certo, cousa que me agrada bastante. Este ano temos moitas bandas galegas, a maioría delas moi novas, e creo que todas van chamar a atención porque non desmerecen para nada o resto de bandas. Y una curiosidad que se me acaba de surgir ahora. Cristina Rosenvinge, ¿tiene algo que ver que estuviese Nacho Vegas también tocando un año? No, O... no, no, no. É Digo, máis, porque Cristina... igual sí que había influido. Bueno, non o sei, pero Cristina Rosenvinge xa estaba programada para o ano da pandemia. Estuvo anunciada. E quedou aí como bueno, non pudo ser, pero estaba anunciada como unha das... creo que están en parte ben, porque quedaba esa, digamos, que quedou aí pendiente. Creo que é unha das artistas estatais que eu máis respetaría, pareceme todo clase, calidade, máis alá de que te guste máis menos un disco outro, un proxecto outro, creo que é un exemplo de muller tez en todos os sentidos. Encántame como é, o que fai. O de Nacho Vegas, pois cando estuvo Nacho Vegas, creo que nunca escoitamos, bueno, máis que escoitar, lemos unha crítica do noso festival tan maravillosa como a que fixo Nacho. Parecenos maravilloso, porque creo, e se vemos nas redes sociais, que fala moi poucas veces dos concertos que fai. O agradecemento que fixo do Facela Fest, de como cuidábamos a música, de como... Esto tamén pasounos co señor Chinarro, que nos fixo un pouco o Y eso que mismo además el comentario. señor Chinarro tiene fama un poco de medio borde de huraño. Al menos tengo escuchado así. Que va, o señor Chinarro, unha persoa maravillosa, chegou, quiso coñecernos, deunos as gracias, agradeceu o tipo de proposta de festival que estamos facendo. Ademais, eu quedános aí pendiente tamén de volver a traelo. Xente como esta, la Estrella de David, podría decir máis bandas míticas, bueno, José L, Los Enemigos, cando viñeron, que agradece o trato e o tipo de festival que facemos. Eso, digamos que é un pelotazo aí, un chute de adrenalina para seguir con esto. Y a pocos días del festival, que bueno, hablábamos antes que aparte de los nervios y estrés que puede haber y imprevistos varios, ¿tenéis algún ritual que repitáis todo el equipo cada año, algo así previo al festival? A ver, normalmente sempre quedamos antes para tomar unhas cañas e falar un pouco así, bueno, unha excusa realmente para vernos, sobre todo pues, para actualizar cousas e tal. Este ano a cousa está complicada por circunstancias persoais, entón non sei eu, pero o que sí que facemos normalmente Suso eu é darnos un día ou dentro do festival ou xusto antes, pero sobre todo dentro do festival, darnos unha homenaxe e comer aí como apotentados aí, unha boa comida para estar preparados para o festival. Seguro que este ano tamén botamos aí unha boa comida. ¿Y cuántas personas integran el equipo Facela Fest actualmente? Que además comentabas que habíais crecido. A ver, de forma que axude no día a día, pues xa son moitos. Xa son moitos. Por exemplo, antes falábate de la chapera, que é fundamental. Pero xa dentro do festival, xente que nos apoie, que este aí, que este todos os anos, normalmente pues, falamos de un equipo entre 30, 50, 60 persoas, xa contando técnicos, producción, é dicir, xa non estamos falando, pois me acordo no Facela 1, pois eu coa perna escaiolada, por certo, que partir a perna xusto antes, e a xente axudábate, pero claro, está moi ben que te axude, pero evidentemente xa cando queres facer un festival xa non é axudar, xa é traballar, entón, aínda que temos moitos colaboradores, a cousa xa se vai crecendo cada vez máis.
E mirando ao futuro, queda facer a FES para rato ou eso non está... Pois queda facer a FES para facer a 10. Eso xa a primicia que sí que vai haber facer a FES 10. Despois, a verdade non teño nin idea. Coido que é un traballo maravilloso en moitos sentidos, pero tamén creo que pouco agradecido moitas veces. Dá un pouco pena dicir estas cousas, pero creo que é un traballo que queima moito, sobre todo cando ves, por exemplo, o típico hater, entre comillas, que non coñece ninguna banda, que va, que fan estes, ou incluso xente que se pensa que te fas de ouro organizando estas actividades culturais. Todo ese tipo de comentarios, todo ese tipo de actitudes, pois a veces queiman un pouco. Pero, por outro lado, direiche que a nosa forma inquieta de ser, o noso seguramente sigamos para diante. Pero bueno, o facer a 10 vaise facer, dígame, de 11 o 12 o 13, pois imagino que tamén. Esperemos que... Esperemos que sí. Eso que comentas de haters y demás, posiblemente también tiene relación con lo que hablabas inicialmente, de que la gente no es consciente de todo lo que implica organizar un evento de esas características, conciertos y demás, el trabajo que da. Entonces se creen que es menos, lo que comentabas tú, que se creen que estás en el festival, que lo estás disfrutando, pero realmente cuando estás allí estás pendiente de una cosa, de la otra, estás pasando más nervios seguramente que, A ver, diversión. igual nervios, máis que nervios, digamos que é un... Tampouco son nervios, ao final xa estás curtido, pero bueno, digamos que é un sentido de responsabilidade. Sí, sí, sí. Claro, todos queremos que todo vaya ben, pero sempre pode pasar algo. Entón, esa inquietude de que pode pasar algo, e nós xa estamos acostumbrados a que haxa tormentas, que haya chuzos, que mil cousas, é dicir, o tempo en Galicia, maio, tamén, claro, xa xogamos con eso, xa evidentemente, se quixéramos que fixera sol, pois teríamos que ir a outro lado a facer o festival, non en Lugo e non no mes de maio. Pero, bueno, para eso xa temos que se poñemos carpa, é dicir, dá igual que chova, se chove, pois vai chover igual, que non, eso son cousas que non nos van a afectar. Y para quien aún esté indeciso, ¿qué le dirías para convencerlo para que se venga al Facel la Fes a disfrutar de la música de Lugo el próximo fin de semana? Bueno, pues sobre todo yo dedicaría a estos de no conozco ninguna banda. Bueno, en primer lugar, se non conoces a ninguna banda, pois igual é que non escoitas moita música, porque creo que aquí hai bandas de todo tipo, máis coñecidas, menos coñecidas. Decir que igual non conoces a Undertones, a Cristina Rosenblinge ou a Grande Amore, por falar de 3 exemplos, home, e se non conoces, pois escoitas primeiro, ben, e cando veñas, de repente escoites outras moitas bandas que non tiñas nin idea de cales eran e que seguramente te vayan gustar, ou non, haberá algunhas que te gusten máis, outras menos, isto é todo moi subjetivo, pero sobre todo creo que se van a topar un festival moi cómodo, donde non hai colas, donde os precios son máis que razoables para que é un festival musical, e sobre todo donde hai un ambiente moi sano. É dicir, nunca tivemos unha pelea, nunca tivemos ningún tipo de, digamos, de actitude agresiva, nin moito menos. Pode darse puntualmente en algún concerto, sempre pode haber algún unha ovella negra por aí danzando, pero realmente, digamos que un público moi sano, que lle gusta a cultura, lle gusta a música, eso creo que fai que o festival en sí, bueno, ti que ves de público igual deberías contestar máis isto que a mí. Sí, no, Pero yo corroboro todo lo que estás diciendo. Creo que ao final tratase de eso, de ver a moita xente coñecida a nivel galego musical e poder pasar 3 días vendo grupos e falando de música. Además, Lugo también es una ciudad que invita a disfrutarle, muy cómodo en ese sentido también. A mí Lugo y Santiago y Ourense, este tipo de ciudades, me gustan bastante, así con zona histórica, pequeñas, cómodas para andar, para comer. Entonces, A ver, Lugo creo que é unha cidade que está, digamos, que está crecendo. Un pouco como o Facela. Bueno, que seguramente este crecendo bastante máis que o Facela. Lugo creo que é unha cidade un pouco olvidada, e claro, a xente que ven a Lugo pois queda un pouco maravillada, sobre todo coa zona amurallada. Creo que é un sitio, pois eso, moi... que igual como que nunca pasa nada, entre comillas, pero de vez en cando pasa como... Además, ese fin de semana reúnese outra vez un festival do cabalo
o aprobado Mundial de Motocross, é dicir que Lugo vai estar, bueno, xa é complicado conseguir un hotel, pero bueno, se alguén quere vir, que fale con nós, que xa conseguiremos de alguma maneira que poda alosarse, pero está complicada a cousa da hostelería ahora mismo, os hoteles en Lugo este fin de semana. Bueno, eso es que hay también gente que quiere ir al Facela, a la prueba de motocross, es que hay interés. Y para terminar, una pregunta diferente a la que suelo hacer al resto de invitados. Si tuvieras que elegir 3, 4, 5 o 6 canciones que representen lo que es y ha sido el Facela Fest, ¿cuáles serían? Uf, a nivel de grupos que estiveron ou de calquer tipo de... Lo que prefieras. Uf, está complicado. En canto a 5 ou 6 cancións, reducir a miña vida. Eu igual, eu son de facer listas, como a personaxe de alta fidelidade. Pois podería facerte unha lista de 1000 cancións, seguramente, que me chamaron a atención. Pero bueno, empezaría por Facelá, a canción de The Phillies, que xa dá título e nome. E os que van ao festival seguro que entre concerto e concerto as coitan máis dunha vez, porque sempre a poñen aí para que sone ben forte o Facelá. Creo que esa sería indiscutible, entraría. Despois, é que claro, tería que poñerme tamén a pel de Suso, porque claro, se falo Claro. de Viña, eso é máis complicado. Entón, teríache que mencionar a Tom Petty, que é o seu artista favorito. Eu poñería David Bowie Mother Love, porque é unha das miñas cancións preferidas. Creo que non hai sesión que faga onde non pinche Mother Love. Seguramente puxera Bizarre Love Triangle de New Order, tamén me encanta e creo que é unha canción. Bueno, sabes que son cancións con enerxía, con vitalidade, que é un pouco o noso. Que puxéchesme aí non aprieto, pero mira, diríache así unha moi sencilla, pero que me parece maravillosa, que é Velocity Girl de Primal Scream. E por mencionar algún grupo español que igual non faláramos, por non decirche o típico de los planetas, pois diríache, pois, Chessy Sadie, e non sabería que canción escoller, porque sáeme My Bike, pero encantábame a de Señor Nadie, no Onion Soup, triturado por Big Toxic. Pareceme unha canción maravillosa que podo poñer unha outra vez. E como bonus track, pois vouche decir unha que tamén vou pinchar hoxe en Porto Marín, que sería Deli de Lowrian, que me parece tamén maravillosa. Bueno, pues muchas gracias, Celes, y además que vas con prisa ahora, que me dijiste que tienes que pinchar como 1 hora y media, no te quiero quitar más tiempo y seguramente que el festival va a ir genial, a ver si se agotan las entradas o si no se agotan, pues que esté ahí cerca del sold out y nos vemos para la semana por Lugo. Nada, será un placer verte por aquí outra vez, falar contigo de, como diría a canción de Grande de Amore, enchernos e a falar de Falar de cosas. cosas, efectivamente. Eso así será. Pues nada, mil gracias, Celes. Se te iba a llamar Susora, que no está por aquí. Nada, da igual, somos a mesma persoa. Chao, Unha chao. aperta, unha Mil aperta. gracias, chao.